Seguimos no Faladoiro hoxe na compañía de Xesús Palmou, de Xavier Vence e de Antonio López, falando de como se presenta este 2013. Eu quería introducir outro asunto, esa preocupación dos cidadáns pola corrupción e a fraude, da que eu falaba ao comezo do programa. Estamos estes días moi atentos a esa querela contra o expresidente da Deputación e do PP de Ourense, José Luis Baltar, acusado dun presunto delito de prevaricación, para entendérmonos por supostamente contratar a dedo a persoas, a máis de 100 persoas relacionadas co Partido Popular. E logo estamos tamén moi atentos ás novidades en relación ca operación Pokémon, que ten esa longa lista de imputados que investiga unha presunta trama de subornos para obter adxudicacións públicas. Xa saben que o último imputado é o alcalde de Santiago, Ángel Currás, que prestará declaración a semana que ven, o día 17. Bueno, son dous asuntos moi comentados estes días aquí no programa, na rúa tamén, e que me levan a pedirvos unha reflexión sobre este asunto da corrupción, sobre esa desafección dos cidadáns, en particular sobre estes dous casos, no sentido que vos queirades. Xavier, Antonio, que queira. A ver, Antonio, por exemplo. Bueno, pois eu vou empezar cunha reflexión moi xeral e despois vamos aterrando, O que si vos pido brevidade para poder falar de Cataluña tamén, porque temos pouco tempo, pero bueno. Perfectamente. Bueno, pois eu penso que estes asuntos, especialmente o caso Pokémon, máis o tema porque está afectando a políticos en activo e exercendo, no caso do tema de Baltar e a imputación pola prevaricación, bueno, pois afecta a un expolítico porque xa non está neste momento no exercicio das súas responsabilidades, co cual ten un matiz lixeiramente diferente que era o que quería eu plantexar, non? Claro, o problema de cando se mezclan cuestións que pasan ao ámbito judicial relacionados con políticos, xenéranos un problema, e é que a xusticia non é inmediata, un non é hasta hoxe inocente e mañá é declarado culpable, cousa que solucionaríanos boa parte dos problemas que se nos plantean. Si se dera esa situación, pois alguén tal, mañá culpable, oiga, se vai usted para a casa porque cometeu un delito, obviamente, aparte que poida estar inhabilitado, máis alá da inhabilitación, pois un certo criterio da ética política, sin duda alguna, ese señor tiña que marchar para a casa. Pero o problema xurde precisamente porque eso non é así, non é tan inmediato o pronunciamento da xusticia. E xenérasenos esta situación na que, pois agora mesmo está o asunto Pokémon, e afectaría tamén ao de Ourense, pero xa digo, cun matiz distinto porque estamos falando de alguén que xa non está na primeira liña da política, non? E é como se reacciona, un dos grandes problemas que temos agora do debate que está, como se reacciona ante unha situación onde aparecen unhos feitos, fai unha investigación judicial que se está levando a cabo e hai un señor que está imputado porque, na medida en que poida ter algo que ver con eses feitos, é a condición que lle recoñece o ordenamento e que lle atribúe para hasta que se día un paso máis na resolución, non? E aí se genera esta incertidume, hai que dimitir, non hai que dimitir. Este é un tema que a mí me parece que obliga a mesurar un pouco as posicións, non? A plantexalo con cautela, non? E tamén debe ser un chamado de atención para os xuíces e para quen ten que administrar a xusticia, non no sentido de que teña que tratar diferente a un político e a un cidadán, en absoluto que non. Agora, si hai que ser consciente dos efectos que teñen, sexa por un particular, sexa por un político, as decisións que se toman. E, unha vez que se abre un asunto destos, pois eu penso que é moi convinte que, con todas as garantías, se trate de cerrar, en primeiro lugar, o antes posible. E se traten de acotar as responsabilidades, de terminar. Eu penso que non é bom manter causas abertas xerais e que se prolonguen no tempo indefinidamente. Iso é un mal que xenera parte deste desconcerto que ve a cidadanía, porque entre que se dan as primeiras noticias ata que chega o momento en que se decida se ese señor é inocente ou culpable, vai pasar tempo, vai pasar moito tempo. Entón, ese momento é especialmente problemático. E eu penso que aí hai que tratar de ser ponderado e de evitar, de facer compaxinar digámoslo así, a responsabilidade de políticas que pode ter que asumir unha persoa e eu son partidario de que non se lle pode exixir a responsabilidade inmediatamente desde o primeiro momento que hai unha investigación. Outra cousa é cando vai avanzando e se empezan a tomar decisións judiciais que xa dicen que hai algúns indicios máis que razonables de que eses feitos se hai medidas cautelares ou non, é unha cuestión a valorar, se logo se abre auto de procesamento, non se abre, bueno, pois hai que ser cuidadosos nese camiño. Dicía como reflexión así xeral, non? Pois para empezar, Xavier. Sí, bueno, a verdade é que, vamos a ver, é un tema que non che gusta. Complicado, é un tema complicado que posiblemente absorbe demasiado tempo na opinión pública, de tal forma que a xente está, digamos, máis
pendente de, digamos, dos pequenos trapos sucios ou grandes trapos sucios que hai en estas pequenas corruptelas do que son realmente os temas nos cuales nos xogamos o noso futuro, donde realmente está habendo, digamos, tomas de decisións que sí están condicionadas por grandes intereses, por grandísimos intereses, e que esos temas, digamos que para o común da xente, parecen como que están demasiado lonxe ou están fora do escenario da preocupación. Non preocupa moito máis esa relación entre a alta política e as altas finanzas para entendernos que estas pequenas cousas que hai ás veces na política local. O cual non quere dicir que estas cousas pequenas que hai na política local non sexan importantes, porque si teñen consecuencias políticas, si poden alterar, digamos, mesmo o mapa político dun país, e teñen, polo tanto, consecuencias sobre a marcha da sociedade no seu conxunto, non? Entón, creo que son cousas que hai que depurar. Pero a min o que, digamos, me preocupa é que teñan tanta abrumadora importancia na información e na creación de opinión nos últimos tempos. De feito, eu teño a sensación de que hai un certo interese en desprestixiar todo o que é a actividade política e institucional como unha forma de, digamos, de restarlle capacidade e iniciativa á esfera política para tomar decisións máis valentes en cuestións económicas de alcance. Eu creo que hai, nese sentido, unha política informativa que ten unha finalidade de destrucción da política, de desprestixio da política e mesmo do conxunto do sistema, o cual contribúen os que se corrompen, efectivamente. En ese sentido, por eso os hai que depurar. Pero, dito isto, e antes facías unha diferenciación entre, Antonio, entre o que políticos en activo e políticos non en activo. Bueno, no caso en concreto de Ourense, en principio Baltar xa non está en activo, pero polo tipo de consecuencias que iso pode desatar unha vez que o proceso se abre, pode afectarlle tamén a políticos ou a personas que están en activo. Quer dizer, porque posiblemente a responsabilidade, se hai irregularidades nas contratacións de persoas, posiblemente non lle afecten solo a Baltar como presidente da Diputación, senón as persoas que lle facilitaron e lle aprobaron ese tipo de contratos, non? Entón, posiblemente teña máis consecuencias. Pero eu creo que tamén é certo, e esta distinción, estos dous casos, non? O caso Pokémon e o caso Baltar, tamén poño simplemente como reflexión. Para min reflicten, vamos ver que é o que pasa, vamos ver, isto está su júdice, a presunción de inocencia para todo o mundo vai por diante, pero no caso de haber algo polo que se dice, reflicten dous tipos de corrupción sustancialmente diferentes, non? Eu diría que hai unha corrupción de tipo económico, naquela en que se usa, digamos, a relación das empresas privadas co sector público para, digamos, generar rentas ilícitas aos axentes que interveñen no proceso e, digamos, hai intereses económicos fortes de por medio, e outra é a corrupción política, que esta corrupción, digamos, do vello cacique que a través dos favores compra vontades, non? Entón, efectivamente, cando a situación digamos, de precariedade que temos na sociedade, a ansiosa necesidade de ter un emprego, non? É utilizada por quen ten o poder político para, colocando a alguén, comprar vontades, sexa para un congreso dun partido, sexa para un proceso electoral, sexa para conseguir votos da rede familiar, etcétera, etcétera, son cousas diferentes, son un tipo de corrupción diferentes, non sei cal é peor, porque efectivamente unha é moi negativa no sentido de que reflicte intereses de tipo material e económico de por medio, e outra, digamos, o que ocurre que está pervertindo a democracia, está pervertindo o comportamento da xente e fai que a xente acabe
non expresando políticamente aquilo que querería, senón aquilo que polos favores debidos, pois acaba tendo que facer. E iso é un tipo de sociedade, un tipo de deturpación da democracia que eu creo que hai que perseguir. Pero eu, de algún xeito, creo que é necesario distinguir esos dous tipos de corrupción tamén. Xesús, a túa reflexión. Dúas reflexións moi breves. Vamos a ver, a primeira, efectivamente, xa se falou a trascendencia mediática extraordinaria da corrupción. Da corrupción e de corruptelas, é dicir, con independencia da trascendencia que teña, ou da importancia que teña, pois está facendo chegar á opinión pública unha idea absolutamente equivocada desde o meu punto de vista. É dicir, bueno, de que a corrupción é generalizada que todos son iguais, no ámbito da política. Eso non é así. A gran maioría da xente que está no mundo da política está por vocación, está con ánimo de servir os intereses xerais e, por suposto, allea por completo a corrupción. Bueno, eu creo que este é algo que é convinte por de manifesto de cara á opinión pública. Despois, bueno, últimamente estáse falando de que consecuencias debe ter que unha persoa, un político, pois se lle chame, se lle impute, etc. E parece que se trata de ligar imputación con dimisión inmediatamente. Eu creo que eso é un tremendo error. É dicir, unha persoa que aparece en un procedimento penal que, bueno, pues pode ter algo que ver en ese procedimento e que o xuez se ve obligado a chamar, pois ten que imputalo, precisamente para preservar os seus dereitos procesais. Ten que imputalo. Eso non pode ser xa, digamos, un motivo para que o señor teña que abandonar a vida política inmediatamente. Que hai que esperar un pouco, é dicir, que o xuizo chame, que preste declaración, que se, bueno, practiquen as primeiras, as mínimas probas para averiguar os feitos e logo, se efectivamente a partir de aí se mantén a imputación e ademais, bueno, pois se impoñen algún tipo de medida cautelar, aí é cando, desde o meu punto de vista, se produce a incompatibilidade entre esa situación e o mantemento na función, digamos, no cargo político. Pero eu cuido que hasta chegar a ese momento, pois, bueno, lógicamente, un político ten exactamente o principio, o dereito de presunción de inocencia, igual que outro cidadán calquera, e polo feito de que o denuncien, pois non dá por que marcharse, porque senón bastaría, claro, chegaríamos a unha situación en que bastaría que unha persoa quere votar a un político e presenta unha denuncia fundada, ainda que sea basada nun feito falso, o xuiz, lógicamente, a vista da denuncia, chamo a declarar, para que declare ten que imputalo, porque forzosamente ten que imputar, ese señor, pois ese ten que marchar. Iso non pode ser. E logo, outra cousa que tamén puxe manifesto, Antonio, é dicir, o acceso o que se prolongan estes procedementos xa. É necesario máis axilidade en estes procesos judiciais. Eu non sei como, pero agora co tasazo judicial o mellor se conxestionan os xulgados e vai a cousa máis rápida. Eu cuido que por aí non vai a estar a solución, pero, por exemplo, que agora vexamos que en Cataluña comeza un xuicio por un asunto relacionado con corrupción, por uns feitos de fai 17 anos, pois, hombre, non parece razonable, non parece lógico. E, finalmente, cuido que os partidos políticos tiñan que coordinarse máis en estes temas. Non hai partidos de corruptos e partidos de personas, digamos, íntegras. En todos os partidos, pois, hai unha maioría que son xente honesta, xente traballadora, e hai, lógicamente, pois, as ovellas negras, non? E eu cuido que aí tiñan que ser máis cuidadosos a hora de facer manifestacións cando resulta que un resulta implicado. Bueno, eso de, bueno, pois, o ti máis, non? Que se utiliza con tanta frecuencia. Eu creo que eso é un error. Tiñan que mirar máis hacia o interior, ver de cando hai un caso interno, pois, de limpialo, ser máis rigurosos internamente. E estar atentos, non? Os que se pareza ou se presuma que poden ser ovellas negras, porque ás veces se lles ve vir, non? Prestar máis atención a iso e non tanto a estar, pois, a ver que pasou no outro para xa salir aos medios e tal. Eu cuido que pois hai unha tarea. Bueno, non vos apetecía moito falar de corrupción, imos falar de outro asunto. De todas formas, desto, hai unha cuestión que tamén non me resisto a comentar, e deixalo simplemente como unha cuestión, que
A min hai, no feito de que o tema de Baltar saltase xusto agora, hai algo que me intriga, e que supoño que se acabará sabendo por que xusto neste momento salta o tema de Baltar, cando Baltar estuvo gobernando durante 20 anos a Deputación de Ourense, e se Tes levan algunha dito teoría, ti? moitísimas cousas diso. Non sei se ten que ver cos 41 deputados que ten agora o Partido Popular no Parlamento de Galicia, non sei se ten que ver con outras cousas, non sei, hai algo que a verdade é que me fai dudar de por que xusto agora, ademais cando a denuncia contra Baltar se puxo hai 2 anos, non? Entón que se abra xusto agora, é dicir, 3 meses despois das eleccións autonómicas, con 4 diputados por riba da maioría absoluta do Partido Popular na Cámara, pois non sei se hai algunha razón extra para entender por que o fiscal leva neste xusto momento as cuestións ao xulgado. O cual tamén pon en riba da mesa unha cuestión, e é, para min, tamén importante, como non estou na escena política, podo decilo, e é que falamos da corrupción que pode haber no ámbito político e na administración política, e nunca se fala de como funciona a xudicatura. E damos por feito, damos por sentado que todo é trigo limpio na xudicatura, de que non hai, digamos, perfil político na xudicatura, que non hai intereses, digamos, máis ou menos fortes na xudicatura, e damos por feito de que as cousas, cando veñen desde o lado, por exemplo, da Fiscalía ou de algún xulgado, veñen sempre inspiradas polo inmaculado espírito da búsqueda da verdade. E ao mellor, pois resulta que non sempre é así, moitas veces, e seguramente no 90 e tantos % dos casos é así, pero eu creo que o debate sobre o funcionamento da xudicatura, a lógica coa que funciona, e desde logo os prazos, eu estou totalmente de acordo, non ten sentido ter aberto procesos dese tipo, como por exemplo o Campeón ou o Pokémon, que levan abertos non sei canto tempo, o Carioca, que leva non sei canto tempo, a mesma xuiz que leva durante un decenio con 3 procesos abertos e que non cerra ningún, obviamente, eso tampouco non acaba sendo xusticia, porque acaba sendo unha forma de destrucción da vida institucional. Bueno, E ademais, teño que darvos tamén a palabra a vos, porque introduce Xavier outras cuestións tamén para comentar. Na mesma liña, en relación a este último, é que despois non todo o que se actúa xudicialmente pois é intachable. Tamén hai actuacións máis afortunadas, máis desafortunadas, máis axustadas a dereito e menos. Hoxe, pois, creo que agora mesmo pola tarde saltaba a noticia de que a Audiencia Provincial de Lugo anulaba o auto de prisión de Fernández Liñares, falando do caso Pokémon, e o puñía en liberdade, a pesar de que do auto da xueza Pilar de Lara que o mantiña en prisión. Bueno, o sea que todo isto está suxeito a uns cauces de revisión onde tampouco aquí podemos decir que calquera actuación xa inmediatamente que hai unha actuación xudicial, aí xa hai un delito, bueno, hai que esperar a que se poñan as probas encima da mesa, que se leven a cabo e que se leven a cabo en plazo. É unha reflexión última pola miña parte tamén de carácter xeral. E despois, algo se apuntou por aquí, pois, entre as cousas así, digamos, de máis baixa intensidade e outras de máis alta, non? Bueno, estamos falando, vemos actuacións que afectan a políticos e que teñen consecuencias delictivas, e estamos vendo, ao mesmo tempo, que aquí pasou o que pasou no sistema financeiro galego, e a mí me costa moito pensar que o valor das nosas caixas pasou de ser o que era a ser menos 3.000 millóns, e polo medio hai millóns de euros colocados en participacións preferentes, e en todo eso non hai, de momento, actuación delictiva ninguna. Cóstame creelo. Cóstame creelo. E se é así, o mellor, o que hai que facer é repensar incluso as tipificacións que temos no noso Código Penal, pensar que, ademais dos delitos, hai que pensar en outras actuacións onde, cando un ve o conxunto das cousas que pasaron, é estrano que detrás de todo eso non haxa algunha actuación de maior ou menor gravidade, pero o fenómeno en sí é chamativo, non? A mellor temos que tamén pensar, porque iso tamén afecta para a conciencia que ten a cidadanía do que está pasando. Tamén é tanto. A ver, Xesús. Sí, bueno, respecto ao que se falou aquí da
posible falta de independencia de algún membro da xudicatura ou da fiscalía, etc. Bueno, eu exercín a abogacía 17 anos, estuve en 20 anos en política, eu sigo crendo na independencia dos xuíces, sin lugar a dúbida. Iso non quere dicir que, obviamente, un xuíz comeza un proceso imputando unhas persoas e logo resulta que as persoas poden resultar absoltas porque non hai probas para condenadas. Pero eso, lógicamente, é propio do funcionamento da xusticia. Pero o xuíz que ten unha denuncia en riba da mesa, en donde aparece unha persoa acusada de un delito, pois ten que actuar, lógicamente. Sea político, sea quen sea, ten que actuar contra esa persoa. E sistema como español, de investigación se fai judicialmente, non? En outros modelos, onde a investigación a fai a fiscalía, pois o xuiz só intervén ao final. O xuiz ten que actuar, agora ben, o xuiz actúa, lógicamente garantizando a persoa acusada pois todos os seus dereitos. Claro, se o chan a declarar, pois ten que imputalo para que esa persoa acuda, pois acompañado de letrado, etc. Poda, se quere, pois non declarar, cousa que se vai como testigo, pois non ten ese dereito, etc. Pero eu cuido que a actuación judicial, pois son actuacións judiciais que se levan en estos nos casos de corrupción, igual que en calquer outro caso, con absoluta independencia. Outra cuestión é que se axilicen máis estes procesos, é dicir, que non pode estar un proceso deste tipo, pois, anos aí en trámite. Eu creo que eso non pode ser. Bueno, o que non podemos facer é entrar no noso terceiro tema. Quería falar de Cataluña convosco, pero quedamos xa sen tempo. Tiñamos hoxe moito que comentar, non? Fixemos o que puidemos. O que vos propoño que volvades outro día, e como este tema pois seguirá estando aí, non? Pois a famosa consulta soberanista, o proceso que plantea Artur Mas. Algún tempo vai estar, non? Bueno, por eso, eu creo que teremos ocasión de falalo aquí no programa, así que nada, hoxe, deixo-vos marchar. Moitísimas grazas a Xavier Vence, a Antonio López e a Xesús Palmou por acompañarnos, grazas aos tres, grazas a todos por seguir un día máis o Faladoiro, que volve mañá, xa saben, á mesma hora, no mesmo sitio, por suposto.